Ben, moi bo día. Como sabedes, o vindeiro 12 de xullo estamos convocados e convocadas ás urnas, unha decisión que, por certo, retrata a un Feijóo que pensa que pode sacar réditos electorais dunha pandemia. E eu estou certa que isto vai a ter unha penalización nas urnas e que nada vai evitar que o próximo 12 de xullo podamos abrir un tempo novo no noso país, un tempo novo que lle permita devolver a esperanza a miles de galegos e galegas que hoxe teñen medo e que ven con incerteza cal pode ser o futuro. Antes desta crise era necesario un cambio de país. Despois do COVID-19, este cambio en clave galega é máis urxente e máis necesario que nunca. Temos que reconstruir Galiza e isto non pode facerse da man de vellas políticas, de políticas que xa fracasaron e que nos levaron a recortes na sanidade, a que se fixera negocio de atención ás persoas maiores, que precarizaron o emprego, que provocaron unha fuga de cerebros ou que foron incapaces de poñer a producir o enorme potencial e capacidade que temos en Galiza, porque temos fortalezas para poder sair adiante se realmente se confía nas posibilidades que temos os galegos e as galegas, nas posibilidades que ten Galiza. Polo tanto, necesítanse novas ideas para poder enfrentar unha situación nova e isto é o que lle ofrecemos desde o BNG aos galegos e as galegas, poder construir unha nova Galiza onde haxa emprego, benestar, futuro e igualdade. Polo tanto, este 12 de xullo podemos deixar atrás a un goberno absolutista e negativo para Galiza. Un goberno que coa súa política de recortes e privatizacións deixou a Galiza peor situada á hora de poder enfrentar unha pandemia. Un goberno que nunha crise sen precedentes deixa a súa sorte aqueles colectivos máis afectados. 210.000 autónomos e autónomas que non teñen axudas do goberno galego, 225.000 traballadores e traballadoras que están inmersos nun ERTE, moitas persoas que están no desemprego, a mocidade a que non hai políticas específicas que lle permitan ter certezas a respecto de como vai ser a súa vida. E tamén un goberno que nun momento de tanta incerteza, de tanta dor e de tanta preocupación, preferiu esconderse detrás do mando único e da pantalla da TVG. Polo tanto, o 12 de xullo podemos deixar todo isto atrás e dar paso a un cambio galego, un cambio real que só é posible desde o BNG, desde a convicción de que este país ten unha enorme capacidade potencial e que se tomamos as decisións políticas acertadas, imos a ir adiante. Esta vai ser, sen dúbida, unha campaña diferente. Unha campaña onde temos claro que debe de primar o debate de ideas, o debate de propostas e de alternativas e que ten que ser unha campaña que lle devolva a esperanza aos galegos e as galegas que están vivindo con medo a actual situación. Nós somos conscientes de que o gran reto que temos por diante é a reconstrucción económica e social ambiental do país e para poder facelo é necesario un gran acordo entre todos os galegos e galegas, un acordo de país precisamente nesa dirección que nos permita erguer Galiza nunhas circunstancias tan duras. Polo tanto, un acordo de país para levantar os traballadores e traballadoras deste país, para levantar a economía, en definitiva, para que poidamos mirar cara ao futuro coa certeza de que imos poder sair adiante. Neste gran acordo, as bases sobre as que debe sustentarse pois é a priorización do emprego de calidade, a defensa dunha sanidade pública fortalecida e libre de recortes, unha aposta estratégica polo benestar e tamén por máis autogoberno para o noso país, porque necesitamos fortalecer os instrumentos, as ferramentas, a capacidade de decisión para poder construir precisamente benestar, igualdade e un futuro mellor para todos e para todas nós.
Temos claro que esta campaña, polo tanto, vai ser unha campaña diferente e que é imprescindible, en primeiro lugar, a neutralidade dos medios públicos de comunicación e, polo tanto, hai que cesar desde xa o uso partidista que está facendo o Partido Popular e, concretamente, o seu candidato nestas eleccións, a TVG. Un uso que temos que calificar como obsceno e antidemocrático e que retrata moi ben o autoritarismo no que está instalado o PP nestos momentos, que leva durante estes últimos 2 meses utilizando a TVG como se fora a súa canle particular e persoal de propaganda. E permitídeme só dar un dato que demostra até que punto se produciu un uso partidista. Si contabilizamos o tempo de que se declarou desde o estado de alarma, é dicir, os últimos 2 meses, Feijóo, o candidato do Partido Popular, compareceu en prime time durante 1.634 minutos. O BNG non conseguiría esta cuota de pantalla nin saindo todos os días no telexornal ao longo dunha legislatura. É obsceno e antidemocrático o que está facendo o Partido Popular cos medios públicos que pagamos todos os galegos e galegas e que, por certo, lle destinamos cada ano 100 millóns de euros. Por lo tanto, esta ten que ser unha campaña na que exista neutralidade informativa. E hoxe queremos avanzar algunhas propostas nesta dirección, propostas que imos trasladar o resto das forzas políticas cun obxectivo moi claro, facer desta unha campaña que sexa segura e onde se dean garantías democráticas, porque non pode haber ningún proceso electoral limpo sin garantías democráticas. Por lo tanto, isto tamén pasa porque teñamos uns medios públicos que sexan imparciais e que den unha cobertura máis ampla a esta campaña electoral. Por iso, desde xa queremos propoñer que a TVG organice un debate a doble volta onde estemos os candidatos e as candidatas das principais forzas políticas galegas á presidencia da Xunta. En segundo lugar, é necesario que se amplíen os espazos de información electoral en todos os medios públicos. Terceiro, hai que recuperar os debates de listas, de cabezas de lista no ámbito provincial. E, por último, tamén é necesario que se lle dé un maior espazo ás entrevistas, tanto na radio como na televisión de Galiza, que deberán ser 2 por forza política, unha en cada semana de campaña. Tamén entendemos que neste proceso electoral, precisamente tendo en conta as dificultades que vai haber para poder realizar a campaña, é importante que cheguen informacións e papeletas a casa de todos os galegos e de todas as galegas. A nosa proposta é que conxuguemos esa información con un xeito de facelo de maneira que se destine a menor cantidade de recursos públicos a pagar mailings. Propoñemos que haxa un envío único de mailing a casa, onde se concentre toda a información que as diferentes candidaturas queremos trasladarlle á cidadanía. Esta proposta permitiría un aforro importante nos gastos que logo ten que correr con eles o erario público e, ademais, lograríamos que ese aforro que se pode realizar se destine precisamente a garantir medidas de seguridade e salubridade ao longo da campaña e tamén na propia xornada electoral. E isto enlaza precisamente coa última cuestión que queremos propoñer e que exiximos que a Xunta realice desde xa un protocolo e que poña medios que garanticen unha xornada electoral segura tanto para quen vai estar nas mesas ao longo de todo o día, pois nunhas circunstancias nas que poden producirse aglomeracións e tamén seguras para aquelas persoas que van depositar o seu voto directamente na urna, porque entendemos que esta é unha cuestión sensible, unha cuestión onde temos experiencias ao longo destes 2 meses que non se poden repetir porque demostraron que había fragilidades á hora de que se puderan realizar convocatorias electorais no medio dunha pandemia e obriga, por tanto, da Xunta de Galiza garantir a seguridade e a saúde na xornada electoral, tanto para todas as persoas que van a estar obrigadas a formar parte dunha mesa electoral como para toda a cidadanía que ten dereito a poder emitir o seu voto en liberdade e a tamén facelo con todas as garantías sanitarias.
Eu, por a miña parte, isto era o que quería trasladar e, en todo caso, quedo a disposición por si hai algún medio de comunicación que quere facer algunha pregunta. Ben, en relación coa primeira pregunta, se debe de haber excepcións, eu imagino que desde o punto de vista sanitario se tomarán aquelas medidas que sexan necesarias para poder garantir a seguridade e as distancias de seguridade en todos os colexios electorais. Eu creo que estamos ante un reto moi importante, evidente que calquera que teña na súa retina como son os colexios electorais deste país sabe que vai haber que facer unha modificación moi importante desos colexios electorais, non sei se mesmo a súa ampliación, porque está claro que nas circunstancias habituais van a producirse aglomeracións onde pode haber serios riscos de contagio. Esta é a responsabilidade que ten a Xunta de Galiza a hora de facer unha convocatoria electoral que ten que ter todo isto previsto e garantido, e nos, desde logo, estamos agardando a coñecer cal é a proposta de seguridade que ten a Xunta neste ámbito. Tamén parece evidente que se hai sectores de risco, si sabemos, tal e como din os propios informes das persoas expertas, que non hai unha bola máxica e que o virus sigue aí, que, polo tanto, temos que seguir mantendo as precaucións, nos entendemos que aqueles colectivos de risco deberían de excepcionarse a hora de poder formar parte das mesas electorais. En todo caso, isto non é o que di a legislación, estamos ante unha situación incerta e esta é a responsabilidade que ten aquela persoa, en este caso Feijóo, que decide convocar unhas eleccións no medio dunha pandemia sabendo que hai risco para a saúde e que non hai ningún momento en que teñamos garantías ao 100% desde o punto de vista sanitario. Nos imos facer unha campaña diferente, todo intensa a hora de mobilizar e dar un debate de ideas, porque creo que esta é a necesidade, non, e o lóxico cando se convoca unha campaña electoral. E, bueno, non deixa de sorprenderme o cinismo de Feijóo en relación con algunhas declaracións nas que nos di que vai reducir a intensidade de campaña, que o candidato do Partido Popular leva 2 meses facendo campaña en prime time na TVG, utilizando os medios públicos para facer mítins encubertos. Desde que se declarou o estado de alarma leva 31 mítins encubertos nunha TVG que cada vez é máis Telefeijóo e menos televisión de todos os galegos e de todas as galegas. Estamos falando de 1.634 minutos en prime time de mítins por parte do candidato do Partido Popular e isto non deixa de ser un acto de cinismo. Nos non imos furtar os galegos e as galegas o dereito que teñen a unha campaña de ideas, de propostas, de debates e a unha campaña onde mobilicemos todas esas ganas por construir un país novo con máis futuro e mellor, porque tamén creo que se convocan unhas eleccións para que poidamos desenvolver todo o proceso con garantías tanto sanitarias como garantías desde o punto de vista democrático. En relación ás candidaturas, esta é unha decisión que non me corresponde a min persoalmente, somos unha organización política que define colectivamente as súas candidaturas. Con todo, a miña opinión persoal é que se hai 2 meses nos presentábamos cunha candidatura
excelentes, unha candidaturas onde estaban os mellores e as mellores, non parece lóxico cambiar o que bo, pero insisto, esta é unha decisión que deberán adoptar os órganos colectivos do BNG. Bueno, como digo, parece que o cinismo de Feijóo é marca da casa, porque ele leva durante os últimos 2 meses facendo unha campaña encuberta desde a TVG e que nos diga pois, que isto é unha campaña de baixa intensidade, pois, en fin, sería cómico se non leváramos 2 meses vivindo unha pandemia que causou tantas mortes, que causou tanta dor e que, desde logo, nos leva a unha situación pois, moi dura desde o punto de vista social e, insisto, sería cómico se non estiveramos pois, ante unhas circunstancias tan duras. Un exemplo máis do cinismo político que marca da casa de Feijóo. Ben, pois nada, moitísimo. Sí, sí. Nós non tivemos ningún tipo de chamada nin de diálogo por parte de Feijóo, que se algo nos demostrou ao longo destes últimos tempos é que non acredita no diálogo e na cooperación, porque actuou ao longo desta crise pois, sin pactar ni unha soa medida cos grupos da oposición, cando era máis necesario que nunca a unidade de todos e de todas, e nestes últimos días tampouco quixo pois, facer un diálogo real e franco a respecto pois, nin da convocatoria, nin de ningún outro aspecto que teña que ver co desenvolvemento da xornada electoral. Nos o que exiximos é que a Xunta de Galiza e o candidato do Partido Popular teñen que responsabilizarse de como se vai a desenvolver esta campaña e que o que é urxente que haxa un protocolo que lle dé seguridade pois, tamén a como vai ser o desenvolvemento desta xornada electoral e que haxa pois, medios para garantir un dereito cidadán como é o dereito a voto e o dereito a que haxa un contraste de ideas previos, porque, insisto, nunhas eleccións como estas ten que haber garantías sanitarias e tamén garantías democráticas. Isto é fundamental porque non hai un proceso limpo sin garantías democráticas. Moi ben, creo que agora sí podemos dar por concluída a ronda de prensa. Moi ben, pois moi bo día e, se me permitides, quero trasladar de novo todo o cariño do BNG ás persoas que perderon a un ser querido nesta crise do COVID-19. Sabemos que hai unha dor intensa e unha dor compartida. Desexarlle tamén a todas as persoas que siguen loitando contra o virus que se recuperen e insistir nesa mensaxe de prudencia, porque o virus non está derrotado, sigue entre nós, sigue habendo un risco evidente de contagio e temos que ter moitísima precaución e prudencia nunha fase tan frágil e tan delicada como é a da desescalada. Moi bo día a todos e a todas.